O novo Centro de Deportes Náuticos que se está a construir no Porto da Quiño podería ser unha realidade no primeiro trimestre de 2026. Esta é a intención do novo goberno de Ribeira, que xa mantivo un encontro de traballo con responsables da empresa para desbloquear o proxecto. As obras da instalación exterior levan semanas paradas á espera dunhas estruturas de formigón prefabricadas que previsiblemente chegarán esta mesma semana. Unha vez concluída e pechada a nave, poderán comezar os traballos no interior, coa previsión de que estean rematados no mes de marzo. Estimamos, sendo realistas, porque sabemos cal é a problemática en moitos casos hoxe das empresas de construción, que nos primeiros días do mes de marzo, nas primeiras semanas do mes de marzo, a obra poida estar rematada. Teño que decir que o encontro foi cordial e, dende logo, que quixemos reactivar unha obra que leva moito tempo parada, unha obra que ven con un modificado aprobado fai un mes. Sabemos que dende a data en que se aproba un modificado hai 3 meses para rematar esa obra. Esta obra tería que estar rematada no mes de decembro. O modificado asinouse no mes de setembro, se mal non recordo, e, polo tanto, sigue sin moverse. Nos pedimos á empresa que pida esa prórroga para poder chegar ao final da obra sin ter maiores problemas. O proxecto sufriu un importante retraso con respecto aos prazos iniciais ante os problemas no terreo que obrigaron a realizar un modificado para acometer unha mellor cimentación. A alcaldesa responsabilizou o anterior executivo de non ter axilizado este procedemento administrativo, sen custo, polo que a demora na execución da obra foi aínda maior. Este modificado estivo sen realizarse dende o mes de febreiro aproximadamente hasta setembro. Estamos falando dun modificado estrutural a coste cero, e, polo tanto, creemos que aí si hubo unha deixade de funcións á hora de prestarlle atención a unha obra, como digo, tan relevante e que leva moito tempo esperando a ser reactivada. Polo tanto, nós neste caso collemos esta nova modificación do contrato, como digo, e vamos a esperar que se teñan en conta estes plazos marcados a semana pasada e nos que agardamos que se vayan dando pasos cara adiante, nos que tamén teremos unha xuntanza co Club de Remo con quenes xa falamos para poder tamén poñer ao día cales serán as necesidades despois dotacionais de equipamento. A este respecto, a entrada en funcionamento do centro demorarase aínda máis, posto que é preciso equipala e buscar financiamento para mobiliario e material.